Ola a todos e todas, que tal? Hoxe imos investigar un tema que seguro que notastes. Imoslle poñer o termómetro ao noso planeta. Sí, a ver que temperatura ten. Ar que sí? Seguro que sí. Parece que o tempo anda un pouco tolo, verdad? Un día estamos a morrer de calor e de repente cae unha chuvieira, pero das fortes. Pois ben, hoxe imos descubrir exactamente por que está a pasar isto. Pois sí, esa é a cuestión. É como se a Terra estivese enferma, sabes? Cunha febre que non acaba de baixar. E nós imos ser os detectives que descubran que lle pasa e sobre todo por qué. Moi ben, equipo de detectives. O primeiro paso en calquera misterio é poñerlle nome ao problema, non si? Pois esta febre do noso planeta ten un nome oficial. A ver se vos soa. Chámase cambio climático e en realidade son como dúas cousas que pasan á vez. Por unha banda, a temperatura de todo o planeta está a subir, pouquiño a pouco, pero sen parar. E poda outra, o tempo, que antes era máis ou menos previsible, agora volveuse, pois iso, imprevisible, con cambios moi bruscos. De acordo, xa sabemos que o planeta ten febre e que se chama cambio climático. Pero, por qué? Cal é a causa? Pois a pista principal está no que poderíamos chamar a manta da Terra. Soa curioso, A ver, o noso planeta ten unha especie de manta natural. O seu nome técnico é efecto invernadeiro. E ollo, é algo bo. É o que permite que a Terra teña unha temperatura agradable e que haya vida. O problema, pois que as cousas que facemos os humanos están a converter esa manta en algo moito máis grosso do que debería ser. Imos ver como funciona isto paso a paso, que é moi sinxelo. Primeiro, o Sol manda a súa luz e quenta a Terra. Moi ben. Segundo, a Terra, como está quente, devolve unha parte desa calor cara fora, cara ao espacio. Lóxico. Pero aquí ven o truco. Terceiro, hai uns gases na nosa atmósfera que funcionan como unha manta e non deixan que toda a calor escape. E aquí chega o problema. No cuarto paso, nós estamos a botar moitísimos deses gases, así que a manta vólvese cada vez máis e máis gorda. E que pasa se te tapas cunha manta moi grosa? Pois que atrapa demasiada calor. E de aí a febre do planeta. Claro, a pregunta é obvia, non? Se esa manta se está a facer máis gorda, donde saen todos eses gases extra? Quen os está a poñer aí? Pois a resposta témola no que facemos todos os días. Pois mirade, aquí temos algunhas das cousas que fan que a manta engorde. O fume que sade das fábricas, por exemplo. Tamén o dos coches, dos camións, dos avións, a maneira que temos de conseguir electricidade, que moitas veces é queimando cousas, e sí, ata o lixo que producimos. Todo eso vai soltando gases que fan a manta máis e máis grosa. Ok, a nosa investigación vai collendo forma. Xa sabemos o que pasa. Febre. E por que pasa? A manta que non para de engordar. Entón, que toca agora? Pois como vos detectives, temos que mirar as probas, os síntomas, o que se ve e se nota porque o planeta non está ben. A ver, cando unha persoa ten febre, ten calor, non si, pois a Terra pásalle exactamente o mesmo. E con tanta calor, que lle pasa ao xeo? Pois que se derrete. Os enormes bloques de xeo que hai nos polos norte e sur estánse a derreter, imaxidade un xeado xigante que deixamos ao sol no verán. Pois algo así. E claro, todo ese xeo que se derrete convértese en auga. E a onde vai toda esa auga? Directa ao mar. E se lle botamos moita máis auga ao mar, que pasa? Pois que se o nivel sobe. E iso é un problema moi grande para todos os povos e cidades que están na costa. Lembrades o que comentamos ao principio? Iso de que o tempo anda un pouco tolo? Pois aquí está a explicación. Esta febre do planeta non só fai que teñamos máis calor, fai que todo sexa máis extremo. Cando chove, chove a cachón. As ondas de calor duran moitísimo máis que antes. E cando non chove, as secas son moito máis intensas. Vale, a cousa é seria, vímolo. A nosa investigación de detectives desvelou un problema importante. Pero aquí non remata a historia. De feito, agora empeza a parte máis chula, porque un bo detective non só atopa o problema, senón que axuda a resolvelo. Así que comeza a nosa misión. E aquí ven a pregunta do millón. De verdade se pode facer algo para cambiar todo isto? Podemos nós, cada quen, converternos en héroes e heroínas do clima? Pois a resposta é un sí enorme. Claro que sí. E o mellor de todo é que non necesitamos nin capa nin voar, porque xa temos superpoderes.
E cales son eses superpoderes? Pois son cousas que podemos facer todos os días. Por exemplo, temos o poder de apagar as luces. Cada vez que saímos dun cuarto e apagamos a luz, estamos a usar ese poder para aforrar enerxía. Outro superpoder, o da transformación. Reducir, reutilizar e reciclar. E casi maxia, tamén temos o poder da velocidade limpa, usar a bici, camiñar, coller o transporte público. E o poder de elexir. Cando imos a compra, elexir cousas que teñan menos plástico. Parecen cousas pequenas, pero son xestos super poderosos. E quero que nos quedemos con esta idea. Nunca hai que pensar, o que o fago non serve para nada. Non é verdade. Cada pequeno xesto é un gran poder. Cada vez que se apaga unha luz, se recicla unha botella ou se vai andando a un sitio, estáse a axudar ao planeta. E a suma de todos eses pequenos superpoderes crea un cambio xigante. Así que a pregunta ahora é: cal vai ser o primeiro superpoder que usedes hoxe?